Nado en Pontevedra en 1892, na rúa que pronto levaría o seu nome, Manuel Quiroga Losada foi un dos grandes virtuosos de violín do século XX, para o que chegaron a escribir obras músicos de grande sona. Así o representarían, en pleno éxito, diferentes artistas galegos do seu tempo. Dende neno amosou as súas dotes para o violín, acadando unha bolsa da Deputación de Pontevedra para estudar en Madrid, onde foi discípulo de José del Hierro, violinista, compositor e profesor do conservatorio. A súa carreira estivo chea de éxitos, acadando, cando só contaba 19 anos, o primeiro premio de violín do Conservatorio de París. Era o segundo violinista español que o conseguía despois de Pablo Sarasate. Dende entón, o seu violín escoitaríase con admiración nos grandes escenarios musicais de España, Francia, Estados Unidos, Inglaterra, Irlanda, Escocia, Argentina, Uruguai, Cuba, Portugal, Alemaña, Holanda, Bélxica e Suiza, sendo solista coas mellores orquestras de cada país. Durante as súas estadías en Galicia, onde era recibido por multitudes, tributáranselle diversas homenaxes. Nelas aparece coa súa dona Marta Lema, que o acompañou ao piano en moitas das súas actuacións. En Francia sería nomeado Cabaleiro da Lexión de Honor, a máis importante das condecoracións daquel país, 17 anos antes de recibir en España unha distinción equivalente, a encomenda de Afonso X o Sabio. O 8 de xullo de 1937 é atropelado por un vehículo en Nova York. A súa carreira como grande intérprete de violín remataba de forma traumática en pleno éxito cando só contaba 45 anos. A pesar dos seus esforzos, xa non volvería a recuperar a súa destreza ao perder a mobilidade do seu brazo esquerdo. A pintura, a outra actividade que tanto lle gustaba, dedicaríalle logo o seu tempo, continuando a serie de retratos e caricaturas de ilustres músicos que viña realizando dende había anos. No Museo de Pontevedra consérvanse estas creacións pictóricas, así como un considerable número de fotografías, documentos, obxetos persoais e as partituras de música para violín que compuxo.